Señoras, señores, son as 6:23 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a Voltas co Prato. Tedes que seguirnos nas redes sociais. Por qué? Diredes vos. Porque en @ a Voltas co Prato temos receitas maravillosas, temos xente maravillosa, temos público maravilloso, temos cociñeiros e cociñeiras maravillosas, pero sobre todo, aí están as receitas que nos enviades todos os días do ano e que cociñan dúas auténticas institucións, xa non da cociña só, senón da Televisión de Galicia. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Institución, Institución. Dindo de ti, non se terá doble sentido. No, institucións pa ben, Ah, é pa ben. Sí, porque ademais... Por logo di outra vez. No, é que institución. Institución. É que me está chivando a directora que onte que nos viron moito. Sí. Sí. Que nos viu moita Pois, xente. moitas No, gracias. eu creo que é porque a xente estaba na casa, estaba vendo a institución Xulio Mato cociñando, así que gracias á xente que nos ve todas as tardes, porque Moitas onte, gracias. outra vez, veunos moitísima xente, así que gracias. E hoxe imos cociñar algo habitual, moi galego, pero diferente. A ver que nos trae Milagros de Pontevedra. Eu son Milagros, veño de Pontevedra e vou a propoñer unha receta de lentexas a miña maneira. Poño aceite de olivo e agrégolle allo picadito, cebola picadita, pimiento verde. Se teño máis verduras como un calabacín ou outra cosa calquera, tamén lle boto. Rehogo todo moi ben, boto as lentexas e son buenísimas. Había se me olvidado o tomate. Eu só vou intentar que as miñas salgan ben. Ele segurísimo que as deles van a estar riquísimas. Un saludo a todo o mundo. Vamos, institución, baila. No, se me cae a institución, se baila. Bueno, Milagros de Pontevedra que nos pedía lentellas, e creo que as lentellas de Milagros vanse parecer máis ás dela que ás del. Sí. Por que, Xulio Mato, as túas non? Pois porque eu vou nas facer moi de verdad. Tú estás Moi de dicindo, verdad. estás Sin dicindo que quererlle es de faltar Milagros, a estás Milagros. dicindo que es de Milagros, es de Lucía ou son de No, mentira? pero as mías van a ser máis milagros aínda porque van ter os 7 sacramentos. Atención. Os 7. No. Lentellas con todos os sacramentos na Televisión de Galicia. Xulio Mato, por favor, coméntanos. Morcilla, Oh, xamón, oh, chourizo, oh, touciño, oh, costela, oh. un poquinho de verdura Oh, e van 6. E como nos falta un, vamos a meter o pan. oh. Por favor, xente que está no público, levantámonos todos xuntos a de 3, 1, 2, 3. Levantámonos. Aí está. Alabado sea Xulio Mato. Alabado sea Xulio Mato. Bueno, se nos está escapando esto. Pódense sentar, gracias, pódense sentar. Alabado pues sea eso, con todos os das sacramentos. milagres, pode ser, de todos No, os sacramentos. de momento dos sacramentos. A xente do público e Xulio Mato poden marchar en paz e eu voulle preguntar, Pois, a vémonos. Lucía. Á volta. A ver, Lucía, como van ser as túas? As miñas van ser sen oitavo sacramento, que vai ser a extrema unción por colesterol. As miñas van levar pimento, Ui, cebola, setas, Ui. cenoria, allo porro, Eso é como... un montón de sabor. E non se, As túas son de menestra, é unha catequesis. menestra. Son de catequesis as non túas. se vai notar que non leva un churizo, mira. Están intentando ser mandamentos, pero non chegan. Non, máis ou menos, máis ou menos. Bueno, as túas van ser máis vegetais, non? Máis vegetais, Menos calóricas, Vamos podemos facer dicir. as vegetais, ímolas acompañar dun poquillo de arroz. Pero son máis parecidas ás que dicía Milagros. Sí, máis parecidas. Bueno, vale. Polo que vi, sí. Polo que viche, sí. Pois, señoras, señores, cociñamos lentellas no Voltas co Prato, marchamos co sacramento e milagre Xulio Mato. Ben, a ver, querido. Pois vamos a empezar cos sacramentos. A ver. Mira, primeiro de todo vamos a facer un refritiño, un poquinho de aceite de oliva. Ajá. Vamos a poñer a quentar. E vamos a ir botando... O Primeiro único vamos a que hacer... fixo foi botar aceite aquí. De momento isto non ten nada pues, especial. Pero ten moita carne. Eu fixen eso, ti nada. 1-0. Ahora vamos ca costela. Moi ben. 2-0. Vale. E cortando, 3 Vamos a cortar, sí, mira. A mí gustame cortar oso e sin oso, vale? Vale. Que conste que gústame moito o nome de lentellas sacramentais ou Sí. lentellas con sacramento. Con sacramentos, sí. Sí, gústame. O sea, teñen que estar boas. Home, claro, como non van a estar boas? Se non están boas sería un baixón. Ti sabes os sacramentos? Non sabes os sacramentos, Algún sello, bautismo, matrimonio, confirmación, sabes? Penitencia. Ese sí. E penitencia tamén é un sacramento. Sí.
Eu xa penitencia O ahora. que tes que facer ti cedo, que é o matrimonio, ou senón a orde sacerdotal, Vale. a extrema unción. A esta emoción, é certo, Claro. moi ben. Vale, que prefiro falar de comida, sabes? Pois veña, pois isto é o mismo trasladado aquí. Mira, estas lentellas, como temos un par de carnes que están salgadas, non llevamos botar sal ata o último momento, vale? Para cando as probes, non? Cando as Para saber. probemos, Vale. rectificamos las de sal, porque esto, se botamos sal agora, podemos facer que se potencie máis o sal que trae. Vale. O resto, vale? Entón, temos a costela, agora temos un poquinho de tociño o entrefebrado. touciño entrefebrado. A costela é o primeiro que botamos porque tanto o xamón como O chourizo como o touciño, e a- perdón, vale. xa están algo curadiños, Claro. entón vai levar menos cociñarse que a costela. Que a costela, vale? porque a costela está fresca, é de Eso, todo. é costela fresca normal. Moi sí. ben. Tamén podemos facer con unha costela salgada de salada, Mima, estas lentellas. Que animalada, Sí. Isto sí que é unha animalada, Esta é unha animalada. Bueno, a xente da casa non o sabe, pero aquí ule moi ben. O que si sabedes na casa é o teléfono da Voltas co Prato, así que chamade 664 483 419. Ese é o noso teléfono que podedes chamar. Para que? Pois, se sabedes os sacramentos, podedelos dicir. E se non, dicides os ingredientes das lentellas de Xulio Mato, que son sacramentais, por favor. Bueno. Recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión das lentellas. Os sacramentos. Os sacramentos. É do que queiras, Xulio. Ti, pa ti, hoxe o que queiras. Mira, ves? Madre mía. Madre mía. Madre. Estou cheira a gloria. Bueno, mira. Estou trascendendo a un plano maior, Sí, sabes? estás DJ evolucionando. Bueno, pues mira, por último, o chourizo. O vale? chourizo. A morcilla vamos a deixar por final porque vamos a fritir para que non se nos desfagan todo o potaxe. Vamos a... Isto xa vale para comer así, Esto xa vale así. Isto xa. Arrimándolle uns huevos. Xa está. Xa está perfecto. Cimbrándolle, é mellor cimbrarlle. Cimbrarlle e tiraros Botarllos, encima. sí. E tiraros encima, hombre. Eso é. Mira, e agora o que fago... Epa. Primeiro vamos a botar aí as lentellas, vale? Porque vamos a refogar con esa grasa. Xa, pero... Vale botar verduras? Sí, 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 Entonces claro. non me interesa, marcho con Lucía. Vale, non me por favor, interesa. refogar lentellas e botar verduras. Así que... Pois moi ben, pois vamos a deixar refogando lentellas e botando verduras. Imos con Lucía. Veña. Lucía, Dime, cañota. hoxe telo... Teño difícil, Xe, eu non cho quería dicir, pero telo un pouco Xa o complicado. vexo eu. Sí. Pero bueno, Pero mira, é moi bonito, de cor é moi bonita a lentella o plato de Lucía, vedes que ten vermello, verde ten branco, ten as súas lentelliñas que son así un pouco pardinas, bueno, eu que sei. Ímolo intentar, cando hai un bo sofrito. E despois, ao final, o sabor ese que lle dá o chourizo non é máis que o pimentón, que tamén lle imos a poñer. O sea, ti pensas que co Eu tamén llevo pimento chorizo. doce moído vas superar un chourizo. Sí, E todas as carnes que ten tamén Xulio. todas. Eu creo que estás sendo un tanto optimista. Mira cantas verduras teño. Vale. De todos os colores. Sí, no, eu vexo aquí moitas verduras, vexo pimentos, vexo tomates, vexo cenorias, Cogomelos. Cogomelos, vexo cabaciña, vexo Porro. allo porro, moi ben. Velo. Allos tamén, cebolas, bueno. Allos, cebolas. Mira, o fundamental desta receita, para que quede ben saborosa, Espera, que é? Que é? facelo ben... No, é que leva todo verde. É que leva todo... Claro, leva todo verde a túa. Pero mira, imos irlo pochando por orde. Botamos primeiro o allo e a cebola. Deixamos Vale. que se poche ben. Ahora, incorporámosle o allo porro, que todos sabemos que lle dá un sabor super guai a todo. Moi ben. Fai uns teño esa caldiños verdura maravillosos. E agora, poñémoslle o pemento. E además Xulio, chourizo. deixa a Xulio que fale el sol. Ti deixa Xulio ti, está mirando ti co moito teu. pa aquí. Se acabamos de darlle unha promoción á súa receita eclesiástica, Eu creo que entendes? está pensando El- que ten revisión médica e que mellor que coma da miña. Sí, Estou porque aí, ando aí, os achaques xa de Xulio xa ten achaques da idade, pensades que non, Esta é pero... máis liseira que de Xulia, Claro, ademais. esta é moi boa para ir mañán ao médico, ou a semana que ven, ou... Esta é boa para ir ao médico, para ir a entrenar, para salir despois a bailar a discoteca Ves? ou a Está verbena. é perfecta para todo. Home, esta é perfectísima. Moi ben, entón, primeiro, refogas un pouquiño todo, non? Exacto, imos Vale. refogando todo, que por Cebola, orde, cenoria, importante, claro, allo. se botamos primeiro o tomate, o tomate imoslo deixar para último,
para que se lle evapore a auga do tomate. Se botamos primeiro o tomate, non se nos vai sofritir ben despois o pimento e o allo porro. Vale. Entón, o primeiro de todo... O primeiro de todo, que é? O primeiro a cebola e o allo. Cebola e allo. Despois pimento, allo porro. Pimento, allo porro. Ahora vamos a incorporar a cenoria. Vale. E despois da cenoria imoslle poñer xa o pimentón, para que o pimentón se cociñe tamén un poquinho aí no sofritito. É porque non lle botas o resto. Porque o resto ten moita auga. Entón, despois imoslle poñer o tomate e os cogomelos. Os cogomelos non lles imos a poñer todos, porque uns pouquiños imos guardar para saltear ese arrociño que temos cun allo e... Tes un plan. Teño un plan. Ten un plan. Podo gañar, de verdade. Dirlo a xente, non? Podo gañar e garantir boa saúde. Ambas dúas cousas. Bueno. Estás dicindo a xente da casa, estás intentando convencer, pero non é a xente da casa a que vota. Eso tamén é verdade. Ai, a que vota é a nosa convidada de hoxe, así que chamamos con fortísimo aplauso, por favor, a Milagros de Pontevedra. Un aplauso para ela. Hola, Milagros. Hola. Que tal, como estás? Benvida, arrímate aquí con nós. Como estás, ben? Bien, Sí. encantada, encantada. A ver, Estaré Milagros, aquí temos aquí un problema, A ver. un problemón, Pero xa hecho un problema contigo, sí? Non me digas. Sí. Espera, botámonos para aí que se non tápanos Lucía. Digo que trouxeches un problemón porque, claro, ti tiñas unhas lentellas, falabas dunhas lentellas que non levaban moita carne e tal, non sei que, pero Xulio dixo, no, eu voulle botar todas as carnes que teño na casa. Eu non sabía que traías lentellas sin carne. Claro. E Lucía fixo todo ao contrario. Mira, vente para aquí. Botou todas as verduras que tiña na casa. Entón, claro, vente, arrímate. Vamos. Temos que descubrir cal che vai gustar máis. Lucía, contalle que leva tú. Seiran como as miñas. Biches, esta leva pimento, cebola, allo porro, cenoria. Imoslle botar tamén tomate, cogomelos e cabaciña. Bueno, como as miñas. Ti tamén lle botas así moito... Sí. Moito, sí, toda a verdura que teña aí. E tes horta, ou non? Tuve na obra xa non. Vale, tu ves horta, pero entendo que che dan ou mercas moita verdura, non? Mira, estáse vendo na casa as dúas receitas, a de Xulio, inda que vedes aí uns pimentos e un tomate, parece que leva moita verdura, pero non, por debaixo é todo carne, Leva un montón de verdura isto, Por debaixo que saibades que é absolutamente todo carne e colesterol pasve. No, de eso nada, son sacramentos, cañatas. Vale, son sacramentos. Sin embargo, de Lucía xa vedes que é moi colorida porque é absolutamente todo verdura. Milagros, dices que cheira moi parecida a túa, entendo. Entón dá má idea de que che gusta moito a horta a ti. Sí. Xa. Que suerte. Ai, o arroz. É o arroz. É o arroz. Que nesa atracada que me viron, olvideime de varias cousas. Vale, pois mira, o A arroz... cenoura, o arroz... Pero métese agora. Claro. Entón non vou tan mal. No, vas genial. Vai xenial, bueno. Pois parecía que Lucía dicía moitas tonterías e que non ia gañar, pero non. Pero ese non é o día. Ao mellor sí. Ao mellor xe é o día e Lucía remonta cando pensábamos que non, así que ímola deixar cociñando e imos con Xulio Mato. Arrímate aí a Xulio. Bueno, este é máis... Hola, Milagros, dime que che Hola. gusta algo a carne, por favor. Me encanta a carne, bueno. por Dios, como non me vai Menos gustar bueno, a carne. porque aquí teño un montón. Teño costela, Qué teño boa chourizo, pinta ten, de verdad. teño touciño. Mira que ven a receta. Oh, Mira, Dios mío. non lle botei sal, de momento, para que sea saludable. Muy bien. Vale. Non lle Dixo, botei non sal, lle botei porque sal. o xamón e o touciño Sí, son todo salgados, eso sal era sal. Claro. non queremos que... E aquí teño un caldiño limpo tamén, de polo tenreira, que vamos a usar Menudo para... concentrado. Isto é todo... Y despois un alcacete. Ai, non se pode Esta decir despois é unha siesta. comerciales. Despois desto é unha siesta. Este despois, sí, dormir. Mira. Como de Camilo José Cela. Sí. Estas son de día Exactamente de igual. festa, de fin de semana, para despois poder ir ao sofá un pouquiño Sí. e dormida. Bueno, estamos a xoves, se apures un pouco aquí. xe quedes dormido hasta o sábado, Ou se escañotas, que durmen a sexta todos os días. Mira, e aquí teño allo e cebola pochando, vale? Ah, Entón, ves. con isto que vamos a facer? Unha vez que poche, vamos a sacar toda esa verdura cando este cocida, vamos a triturar e vamos a utilizar como espesante. Ah, qué interesante. Muy Vamos a bien. triturar, se me traen despois unha batidora, porque non trouxe. Vai pedir o batidor Xulio Mato, así que mentre lle tan o batidor a Xulio, vamos lle preguntar a Milagros cal das dúas receitas levarías tipo a Pontevedra, así, bueno, só cos aromas, coa vista, co que tes A aquí. ver, a mí me gustan as dúas, porque aquí non comeu lentexas con carne ou lentexas veganas. Esta é como para un plato único, non? Isto é prato único. E non cenar.
Bueno, se as comes pola noite, non? No, mellor comer eso e xa non cenar. No, isto hai que cenar despois, un pouco leite. Metemos de uns ovos fritos ou un filete, O cenas artificiais son máis lixeiras. Ti deféndete como poides, Ti deféndete como poides. Me acaba de dar unha idea estupenda. Que dixo? Son para comer, Eu son vou para cear, que comer son máis eso e lixeiras. vou a cenar a eso. Moi ben, pois mira, non é mala idea. Bueno, Oye. despois deixámosche probalas, agora vouche pedir que vayas á zona de sufridores, vale? Que te Moi sentes ali. bien. Moi ben, va a dar un aplauso a Milagros de Pontevedra que está connosco. Na Voltas que Prata Televisión de Galicia. Bueno, hoxe cociñamos unhas lentellas que tes mendrellas, sí. Desas que nos desfan de prazer co primeiro bocado. E ollo, que non estou exagerando, con permiso da fava en todas as súas versións, a lentella é un dos legumes máis consumidos. Moitas delas veñen do Canadá, que é o maior produtor do mundo. Curiosamente, aquí tamén as cultivamos, pero como non deben chegar, tamén importamos unhas poucas. Case 60.000 toneladas de media cada ano, que non está nada mal. Sexan pardas, castelás, negras ou vermellas, quedan riquísimas cun bo sofrito, unhas verduras e algo de chourizo ou non. Que iso xa sabedes que vai en gustos. Se vos animades a probar as nosas propostas, lembrá de facer perola grande, porque se hoxe están ricas, mañán estarán que tes mendrellas. Contádenos cales son as vos favoritas, como sempre, en @voltascoprato. Aí queremos que nos sigades, por favor. Imos ver as de Lucía, as lentellas de mediodía, para poder cear. Ou de cea, porque se tomas de xulio non ceas. No, non durmes. Non durmes. Sí, Bueno, sí. ai. Nivel, Aquí hai nivel, Que xa recenden, Que lle verdad? botaxe aquí? Botaxelle que pemento xa lle botaros un pouco. Un pouco. Sí, verdad, é que xa olía así. Eso é o sabor a chorizo. Sí. Bueno, sabor a Por eso chourizo, fai o vai levar o chourizo, chourizo. en vez de botarlle pimentón na boca á xente, non? Bueno, porque hai que aproveitar o porco. Claro. Pero... E agora, como aí xa dixetes leva- antes, xa todo o que leva todo, máis auga. A seta, exacto. E agora, por último, metemos o tomate, porque o que ten máis auga. Ah, os cogumelos xa os metiches. E o cogomelo, xa lle botamos o cogomelo. Ah, vale, Este vale. que teño aquí xa é para saltear co arroz. Vale. Entón, agora vai o que ten máis auguiña que é o tomate. Mira, ahora este tomate, entre o que se sofrite aquí e perde a auga, e despois, co fervor, mentras se fan as lentellas, desfaise por completo. Non se nota que está. Bueno. Queda solo o sabor. Bueno. Puro sabor. Puro sabor, Recordamos, tomate. saudables, saborosas, Deliciosas. moi boas, deliciosas, moi boas para o organismo. Señoras e señores, lentellas de mediodía e de cea. Lentellas con arroz, correrás máis veloz. Merece o aplauso. Pa que dicir que non? Sí. Merece o aplauso. Eu vou con Xulio Mato, porque este home... A ver que fai este home. Pois mira, primeiro rir co rima. co eslogan de Lucía, que é moi bo. Ti és máis de chiste que de rima, Eso é verdad? máis de chiste malo. Sí. Pero sí. mira, sí, pero de lentellas boas. Ah, Mira como as recenden. Mira, aquí pasaron 40 minutos, non fai Bueno, falta, depende da lentella. Pois non me din conta. Sí, pois porque así che está pasando a vida, cañota. Sin darte conta. E aquí teño o refrito. Pois tú le disfrutando, Sí, no, non me cabe duda. Non che cabe Mira, duda. o refrito de cebola, cas verduriñas que cocemos Hola. aí, vale? Allo porro, cenoria, pemento, tomate, súper saludable. Entón, Todo ahora único esto, saludable. bueno triturar. E mire, ti, apareceu Que vai ser- tamén a batedora, Sí, hombre, Buah, gracias pola maxia. nada. E gracias a Rocío que me trouxo. Tamén. Mira, Bueno, eso que vas a utilizar con esto entendo que- como o que facemos, espesante, claro, non? vamos a utilizar aí un espesante porque mira, este caldiño que nos queda Claro. queda moito máis rico e moito máis redondo o prato. Pero se temos que saibas que hai xente que lle gusta ahogadas, A mí no. sabes? Que A lle mí gustan- gustame que sean espesitos. Os potaxes gustame que sean. Por eso moita xente di que o potaxe é máis rico dun día para outro, Sí, porque espesa. espesa. A min gustame máis espesa. A mí O sea, tamén. bueno, imos coa pregunta de concurso, é moi Mira. interesante, é moi sana, como a receita de Xulio Mato. Como se chama a receita de lentellas que fai hoxe Xulio Mato? Lentellas con sacramentos. ¿no? Lentellas con sacramentos ou lentellas sacramentais. No, con sacramentos, bueno, tamén vale. Sacramentais mola Tamén moito, vale. eh? Ti estás co sacramental que ten No, que ser no, porque ti imagina que entras nun restaurante e pon lentellas xa lo dixen mal, ves? lentellas ya se ha trabocado. Lentellas sacramentais. Ahí está. Claro, Estou estrenando, non estou soltado así. lentellas sacramentais. Que cantaba isto? Chamade, Mira a puta de non sei, limo. pero é moi boa. Chamade 664-4834-19 50 euros en xogo. Xa sabedes que es chamar ao teléfono, levar 50 euros e
Pensei que iba a sonar outra vez. Enrique Iglesias, que me Iglesias. veo así, por aquí. Espectacular, Bueno, mira, lentellas sacramentales. vamos a botar aquí o espesante e vamos deixar que se integre ben aí. Non lle vou botar todo porque é bastante, vale? É que fixeches moito, porque ao botar que botaches un tomate enteiro... Estamos facendo lentellas para toda esta xente que nos veu ver. Sí, sí. Bueno, prometeu yo ao público que lle ia dar lentellas. A probar, hombre. Prometeu yo ao público que lle ia dar lentellas. E agora, como nos faltaban aquí un par de sacramentos sin protagonismo, o que vamos a facer é a morcilla. E o pan, vámoslo pasar pola tixola. Moi ben. Vale, isto vou meter ao final, unha, porque non se desfaga, e outra porque hai xente que non lle gusta o sabor da morcilla. Moi ben. No, moi ben, moi ben. Queres repartir cartiños comigo? Sí. Veña. Pois imos ao porriño. Rocío, que tal? Boa tarde. Hola, Rocío. Boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver. Aquí mirando o programa. Moi ben, moi ben. Faz moi ben. A ver, teño unha pregunta para ti. Ti eres máis de lentella con sustancia de carne ou sen ela? De verduras, mellor. De verduras mellor, dixo. Bueno, Rocío, vamos a ver. Ti queres ganar 50 euros. Sí, sí. Sí. Bueno, pois non te Eu preocupes son sincera. É que tens que ser sincera. Tens que ser sincera. Moi ben, moi ben. Máis saludables. Eu vouche intentar dar os 50 eurillos, inda que Xulio non queira. Hasta eu. No, eu tamén Ti quero. tamén? Sí, señor. Sí, pois veña, queres facer ti a pregunta? Bueno, como se chama a armilla lentella, Rocío? Lentellas con sacramentos. Moi ben. Aí está, un aplauso. Para Rocío do Porriño, que leva os 50 eurillos. Rocío, xa sabes que aquí estás convidada, podes vir cando queires, traer unha receita con ou sen sacramentos, como queires. Vale? Moitas gracias. Veña, un bico grande, gracias por chamar, hasta loguiño. Igualmente, boa Hasta tarde. loguiño, chao. Bueno, pois agora é cando teño que probalas, como che dixen antes, de punto de sal, para ver se fai falta ou non. Vamos a ver a cara. Sí. Un poquinho, sí. Pero pouco, Marcho con Lucía, vale. Ti corrixe. El corrixo é frío. Corrixe. Veña, Rocío. Digo Rocío. Lucía. Dixen, marchamos con Rocío, dixen, en vez de marchamos con Lucía. Chámasme tú con Non sei, maneira. É que se chamaba Rocío, entonces como chamou por teléfono xa chispou un cable aí. A ver, como van as... Ai, que ben hulen Mira, os estos son cogumelos. os cogomelos, Moi ben, efectivamente. Sí. Este é o truco definitivo. Allo, cogomelos, e ahora imos a poñer o arroz. É un chorriño de aceite, non entendo. Chorriño de aceite de oliva, claro. Vale. Eso sempre. Teño unha pregunta, isto vale poñer a maiores ou dentro das lentellas todo? Dentro, pero no plato. Home, xa, no plato aquí. espero que estea. Non, o sea, non dentro da olla. Ah, vale. Porque- Cando poñes, vales poñer por riba, ou así? Claro, a ver, ti sabes o que pasa, claro, vos nos poñer para arriba. Claro, vale. Que sucede co arroz? Se metemos se o arroz recoce, aí claro. dentro, se recoce. Claro. Moi ben. Entón, este arroz xa o traemos cocido perfectamente ao punto. Vale. Imos lle botar O puntiño incluso un pouquiño que... Ou non? Crisca un pouco. Mira, para isto utilizei un arroz vaporizado. Entón, o arroz vaporizado, sabes que para facer este tipo de cousas ou para facer ensaladas de arroz é o ideal. A min gústame. Porque nunca queda nin se abre, nin queda moi triscante. Outra cousa, por que a xente lle bota arroz ás lentellas? Porque fai moita xente iso, Porque tirar o plato. a lentella é unha maravillosa proteína natural, pero faltanlle algúns aminoácidos que ten o arroz. Entón, xuntas a lentella co arroz e só dixen, corres máis veloz. É perfecto, volvese perfecta. E bota macarrós? Pois... iba a decir Pois unha macarrós non sei se valen, non me atrevo a dicirche. Sei que o hai moita millo xente que tamén. bota É macarrós. verdade, é certo, pero non me gustaba tanto a rima. Gustaba máis a de veloz. Como tal, tamén está Gustame ben, moito sí. máis. Pero se di Lucía, xa sabes que non é tontería, Así que, xa o dixo ela. Moi ben, pois, maravilla, Moita maravilla. Vou marchar con o noso público. Vou marchar con Milagros, a ver que lle parece que estamos facendo. Imos con Milagros de Pontevedra. Veña, arrancamos para lá. Ahora podedes aplaudir outra vez. Aí. Como estás? Bien, Sí. moi bien. Ben, todo ben. Como vou estar mal aquí? Bueno, non sei, ao mellor hai xente que ven aquí e di, pois isto é un desastre. Eu que sei. No, está maravilloso Hai o xente, programa. hai xente para todo. Mira, hai unha señora grabándonos. Mira, pai. É que téreme simpático. Hai unha señora grabando na televisión. Isto, toda a tarde. Ten un programa grabado. Pois está grabando televisión de calidad, quero que o saiba, Ves. Ah, vale. Non, usted grava, ahora xa. Bueno, a verdade é que son dúas receitas moi chulas. Moi interesantes. Parecen moi interesantes as dúas. Non sei se aínda non te has decidido
Tes dúbidas? No, bueno, eu fago as dúas, pero non tan copiosa como a de A de Julio. Xulio. A de Xulio parece de cocido de, verdade, de matanza. Hai que tomar unha manzanilla despois. Sí, unha digestiva. Pero cheira que é recente, como decides vos, arrecende. Sí, arrecende moi ben. Teño unha cousa que facer que me gusta moito facer. Vamos facer unha enquisa coa xente do público. Entón, vamos levantar a mão. A xente que pense que está mellor ou que van a estar máis ricas, ainda non dixen... Ainda non dixen, xa tiña a mão levantada, ainda non dixen as de quen. Pois sí, as de Xulio. Quen pensa as de Xulio Mato que levanta a mão? O brazo. Bueno, ui. E as de Lucía que non son tontería? Bueno, as de Lucía... As dúas xa, pero as de Lucía... Si, están dicindo por aquí que son distintas, que van a estar moi boas, pero parece que de momento as de Lucía van gañando. Sí, verdad. É que ahora todos queremos... Estar ben, estar fit. Claro, así como vos. Claro, bueno, non comedes nada, comedes un guisante. Queres vir comigo? Hasta ali. Encantada. Pois veña, vamos a dar un aplauso a Milagros de Ponte. Podo mandar un mensaje? Sí, agora mandamos. Levántate. Vamos con Xulio. E agora mandamos un saúdo. Ai, que ben cheiran, por Dios. A ver, ponte aquí con Xulio Mato. Bueno, pues xa teño completos os sacramentos, Que pasa? Hola, mira cantos sacramentos. Dicías que querías mandar un saúdo, a quen? Eu quería mandar un saludo a miña amiga Saladina, que foi a que nos invitou a vir hoxe aquí, pero por cuestiones de logística non pudo asistir e aparte está ingresada. Mandámoslle un bico enormísima que veña cando queira. E toda a xente, hai moita xente que nos ve desde os hospitais que está ingresada, que non lo din, así que nós estamos aquí para acompañalas sempre, así que moitas grazas por vernos. E supoño que habrá moita xente na casa, nos hospitais, en toda Galicia, que queira ver esta maravilla gastronómica que está facendo Xulio. Mira. Fixados. Morcilliña frita por riba, que queda así, ten un poquinho así crocante. E agora botamos o pan. O pan frito, con isto temos os sete sacramentos. Así quentiño, crocante. Que pasada. Temos que ir ver de Lucía. Vamos a ver de Lucía. Arriba, ponte ali a esquerda de Lucía. Vamos a ver Lucía. A ver, Lucía, que vas a Vamos facer? alá. Bueno, que maravilla, Sí. Que maravilla. Van a estar boas, van ser sanas, ricas. Moi ben. Moi ben. Imos coa pregunta de Lucía, xente que está na casa, que tipo de lentella utilizou Lucía para cociñar hoxe? Pardina. 664-483419. Pardina. 50 euros en xogo, chamade, vamos para lá. Veña, vamos a probar, por favor. Milagros, ponte aí na esquina. E mentras ti vas probando, porque tes que probar xa. Este é un dilema. Xa, cando queiras, vamos a dar un fortísimo aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato, porque son, vamos, maravillosos. 50 euros en xogo. Cerceda, Dolores, que tal, como estás? Hola, boa tarde, moi ben. A ver, rápidamente, contame a lentella que usou Lucía. Lentella pardina. Moi ben, 50 euros. Moi ben. Un aplauso enorme. Moitas gracias por chamar. Un bico, Dolores. Chao. Gracias a vos. Hasta logo. Chao. Agora sí que chegou o momento da verdade. A ver se hai milagres por parte de Milagros ou non. Imos alá. Milagros de Pontevedra. Quen gaña o A Voltas co Prato da televisión? Saca a mão aí, que estabas tapando. Perdona. Veña, quen gaña o A Voltas co Prato da televisión de Galicia? O meu voto é por lentexas vegetarianas. ¡Ay! ¡Abre Lucía! Bueno, a vida é así. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. E eu marcho tamén, porque marcho uns días de vacacións. Pasalo ben, señoras. Sigan con nós, sigan coa actualidade Cora Galega. Vémonos dentro dos días. Na Voltas co Prato da televisión de Galicia. Chao. ¡Mua! La vida es una lenteja, o la toma